Eras unha vez nos tempos de María Castaña, unha noite escura. Apareceu un home con unha motoserra. Vestido de negro con unha máscara blanca. Con manchas de sangue na roupa. E unhas combres. Vermellas. Crepucio era un leñador moi conocido na zona. Todos os rapaces se tiñan medo menos unha nena chamada Encarnación. Aquel día Encarnación e seus amigos foron a bosque e topáronse con el. Todos escaparon, menos Encarnación. Estuveran fora moito tempo. Prepucio apareceu xa na vila. Os veciños colleron a Prepucio. Levaron ao río. Le obligaron a falar, pero non puido porque non tiña voz. Uns decían que había que matalo. Outros decían tirémolo á auga. Outros decían queimémolo, queimémolo. Outros foron buscar a nena. No bosque, no pobo, ata chegar á casa de Prepucio. Alí atoparon a Encarnación coas pernas rotas. E falou. Preguntou onde estaba Prepucio porque el salvara a vida. Dos lobos. E por iso o día 31 en Muíños celébrase San Prepucio. ¡Viva, viva! Este corto como mola se merece una ola. Hola, chamome Adriana, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Manuel, teño 11 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Edgar, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Pati, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Luis Martí Apónico, teño 12 anos. Hola, chamome Ismael, teño 13 anos, estou aquí en Muíños de campamento. Hola, chamome Alfonso, teño 13 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, Madrid. Hola, chamome Blanca, teño 11 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Dalia, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Miguel, teño 14 anos, vivo en Pereiro, pero estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Fer, teño 13 anos, estou en Muíños. Hola, son Saila, teño 11 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Claudia, teño 11 anos, estou de campamento. Hola, chamome Marcos, son do Madrid, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, soy Diego, teño 12 anos e estou de campamento en Muíños. Chamome Sergio, teño 14 anos e gustame galego de cine. Hola, chamome Xía, teño 13 anos e estamos facendo un conto en Muíños. Hola, chamome Rafa, teño 10 anos e estou sobando ahora mismo. Hola, chamome Alba, teño 11 anos e estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Lorena, teño 13 anos e estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Patricia, teño 12 anos e estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Maroa, teño 11 anos e estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Xía, teño 11 anos e estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Sarai, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Uxía, teño 11 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Bárbara, teño 12 anos, estou no campamento en Muíños con Luisa Pereira do Día. Hola, son Vicky, teño 13 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Joel, teño 12 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Anami, teño 11 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Javi, teño 14 anos, estou de campamento en Muíños. Hola, chamome Carola, estou de campamento en Muíños con rapaces de Pereiro da Guiar disfrutando de galego de cine. ¡Oh!